Querido eu do futuro, hola, eu do futuro, espero que esteas san. Querida eu do futuro, querida eu do futuro, espero que esteas ben e feliz. Agora, no 2022, queremos traballar con cans, ou con profe de infantil, ou en carpintería, ou simplemente queremos levar anéis. No noso mundo sentímonos felices porque cumprimos moitos retos, pero a loita pola igualdade é importante. Queremos que homes e mulleres teñan as mesmas oportunidades. No futuro, gustaríanos ver moitas mulleres orgullosas de sí mesmas, que non houvese machismo. Tamén nos gustaría ter dous gatos e seguir xogando ao fútbol. Se tes fillos ou fillas, non deixes que as cores, a roupa ou os xoguetes sexan diferentes para os nenos e nenas. Queremos ver máis mulleres no traballo, no deporte e na publicidade. Queremos que as nenas medren orgullosas e seguras de sí mesmas. Non temos moito máis que contar. Que teñas moi boa sorte e espero que xa non exista a violencia. Chao, bye bye.